Con estas fotografías sobre a mesa, o Partido Popular de Poio asegurou hoxe que Luciano Sobral mantivo reunións ilegais nun local comercial da Seca. Segundo Ángel Moldes, estes encontros producíronse ao longo de 3 semanas e neles chegaron a coincidir ata 7 persoas. Nós tuvemos conocimiento destes feitos, contrastamos que efectivamente fora verdad e despois corroboramos que efectivamente todos os días de 9:30 da mañán a 10:30 entraba pola parte traseira dun local comercial todos os días para quedar cos seus colegas. O número de persoas, pois a fórmula sempre era a mesma. Chegaban todos os días de 9:30 a 10:30. Cando chegaban esa primeira semana, parte destas persoas entraban pola porta principal do negocio, aparcando na propia PO 308, e o alcalde entraba pola parte traseira. Estes grupos de xente, tanto na entrada e saída, pois iban en grupos de 2, moitas veces, e aproximadamente entre persoas que estaban con eles dentro e máis as que entraban, estamos falando pois de entre 6 e 7 persoas pois diariamente que quedaban pois todos os días. O Partido Popular de Poio asegura que o alcalde se saltou as restricións anti-Covid e fixo justamente cando o Concello atravesaba o peor momento da pandemia. A nós o que máis nos doeu é, primeiro, que mentras Poio estaba no seu peor momento desta pandemia con máis de 400 positivos, cando a hostalería de Poio estaba pechada. E, sobre todo, hai unha das fotografías que ven que se está facendo, que era que cando miles de veciños do noso Concello estábamos indo camiño da Seca para coller as mostras para facer o PCR ou para entregalas, a escasos metros, pois o alcalde de Poio se dedicaba nun trasteiro dun local comercial pois a quedar cos seus colegas. Tras coñecer estes feitos, Ángel Moldes non pediu directamente a dimisión do alcalde, pero si exixiu responsabilidades. É unha pena que despois de tantos anos nunha alcaldía, pois que quede en tan mal lugar con algo pois tan simple como sería pois recoñecer o erro e pedir disculpas, e seguramente sería moito máis simple de levar todo isto. Agora, desde o Partido Popular, pois non descartamos eso, nun futuro pois tomar distintas e outras medidas, pero creemos que quen debe facer autocrítica, quen debe de reflexionar, sobre todo polo que eles lle exixen eles mesmos aos demais. Creemos que é o propio alcalde o que debe de reflexionar o que debe de facer.